A importancia de facer o primer foro de internacionalización do camiño Fisterra-Muxía e poñernos realmente pois no mapa, no mapa dos camiños que hai en Galicia, desa prolongación dende Santiago hasta Fisterra, hasta o fin do mundo, o camiño conocido como Camiño ao Solpor. Nos permite pois coñecer cos diferentes debates e foros, perfeccionarnos, mellorar, facer este camiño moito máis atractivo. Este foro o que nos permite é divulgar, dar a coñecer e poñernos no mapa de que somos un dos camiños con maior sentimento, non solamente no aspecto relixioso, sino para encontrarnos con nos mesmos. Os proxectos que temos para sacarlle máis rendemento ao camiño son varios. Entre eles facer unha aplicación móvil, temos a senda litoral, por outro lado temos tamén na zona de Lires o Camiño dos Faros, no propio C, gran cantidad de actividades culturales. O camiño que pasa por C pasa por diante dun hospital. Iso tamén dalle moito valor ao que é o camiño. O mercado municipal é o único mercado municipal en todo o camiño. Para mí é sumamente importante saber como se sinten, non? E o que aporta o pasar polos diferentes puntos da prolongación do Camiño de Santiago a Fisterra e Muxía. Sempre pregunto o mismo, cal é a sensación, cal é o sitio que máis te impresionou, que é o que sinten? E a comparativa con outros camiños. A conclusión sempre que me din é que lles gusta máis este camiño, non sei se mo din porque son alcaldesa de C, pero que está moi cheo de moito sentimento e que o máis importante do camiño é encontrarse con un mesmo.